Yolanda Paz, gañadora dos 1.000 euros da campaña do Día da Nai impulsada polos empresarios de Ribeira. O presidente da entidade destaca as cifras deste ano, ao superarse en máis de 1.000 tickets os rexistrados na campaña do 2024. O local da Asociación de Empresarios de Ribeira acolleu esta mañá o sorteo dos 4 premios que había en xogo na súa campaña do Día da Nai. O presidente da patronal, Francisco Martínez, destacou o bo funcionamento que tivo ao rexistrarse unha participación récord con 3.737 tickets rexistrados. Acabamos de finalizar o sorteo da campaña do Día do Nai, no que sorteábamos 1.000 euros, unha cea e 2 vales de cesta de compra para gastarse no jale. Pois super satisfeitos en esta campaña, en comparativa ca do ano pasado foron 2.600 tickets registrados o ano pasado, este ano son os 3.700 e pico de tickets, con tal co que vemos que realmente estas campañas si nos funcionan, unha campaña que apenas son casi 20 días do que é o transcurso de dicha campaña, no cual estamos super convencidos de seguir por este camiño. Sin máis, a darlle as gracias aos afortunados por confiar no comercio local e en ese sentido seguiremos traballando para que sigan dinamizando Ribeira en estas campañas. Xa que grazas a esta iniciativa comercial, os negocios que participaron incrementaron as súas ventas. En ese caso temos que basarnos nos datos do ano pasado este ano. Unha subida de 1.000 e pico de registros, pois quere dicir que isto, digamos, que a xente pois lle está gustando este tipo de iniciativas que o comercio local, a restauración en este ano que inclueu con nós a Plaza de Abastos, pois está resultando que a xente lle gusta participar, lle gusta que se fagan cousas para eles, non? En ese sentido tamén volvo a dar as gracias á Xunta de Galicia, á Diputación de Coruña e tamén ao Concello de Ribeira na colaboración que leva con esta asociación. A gañadora do premio de 1.000 euros foi Yolanda Paz por mercar en Marfil, mentres que Mercedes Fungueiriño fíxose coa cea coa súa compra en xa de complementos. As certas da compra de Gadisa recaeron en José Ramón Santamaría, logo de mercar en Decorlux, e en Antonio San Pedro cun ticket de O Capricho.